luz, cando ninguén debos nacera. Un día como hoxe, todo estaba preparado en Ourense para recibir a chegada do Nadal. Cando todo semellaba estar preparado, unha extraña maldición escureceu o ceo, tapando todas as estrelas e conxelando a mar. Entre mentes, fora de mar, e allí os a maldición. Os niños e nenas abarnaban as súas casas e escribían as súas cartas para Papá Noel e os Reis Magos cos seus mellores vexexos de Nadal. Preparaban os seus calcetines e zapatos e algúns ollaban pro ceo, procurando as estrelas de Nadal do Ourense. Mais fora non deixaba de nevar. As estrelas seguían ocultas e o outro lado da nube negra que ensomrecía o ceo de Ourense. Papá Noel e os Reis Magos comezaban a preocuparse. Temendo non poder desfacer o feitizo para chegaren a tempo os desexos de Nadal de todos os nenos e nenas. Ningún deles estaba coa fórmula para desfacer o feitizo. E o tempo seguía pasando. Pero non se deron por vencidos. Ainda non estaba todo perdido. Por fin, logo de moitas horas, no derradeiro libro da Biblioteca Real, o mago Melchor atopou a solución. O libro dicía: os desexos sinceros farán desaparecer a escuridade e farán brillar as estrelas con luz propia na cidade de Ourense. Pois claro, dixo